A noticia política tiña un punto de seguido hoxe, posto que logo do pleno de onte, onde se oficializaba o que era o pase ao grupo mixto dos dous concelleiros de Cidega, Juan Torres e José Manuel Reboredo, hoxe ambos os dous ofrecían unha rolda de prensa na que especificaban, por un lado, os motivos da súa marcha para o grupo mixto, do abandono das siglas de Cidega, e, por outro lado, tamén o apoio explícito que pretenden de futuro para José López Campos, o concelleiro e deputado do Partido Popular, que entenden é a figura emerxente da política local. Como sabedes tamén, a desilusión, a desconfianza e a falta de xestión provocadas polo actual goberno municipal do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego fixeron que se iniciaran unha serie de conversas para unir forzas en torno a unha nova figura política que nace, que se lle está dando unha confianza e que pensamos que reúne todas as condicións para afrontar un novo proxecto político na Estrada que devolva a confianza de alguma maneira ao pobo da Estrada. O máis doado para nós, como concelleiros, como persoas, sería agotar a legislatura tal e como estábamos, pero o interés xeral lévanos a dar este paso, cando aínda queda un ano e medio para unhas eleccións municipais, despois de moitas reunións e moito consenso dentro do noso grupo, da nosa candidatura. Hai que decir que sempre esta decisión estuvo avalada, consensuada e aprobada unánimemente por todas as persoas que compoñemos ou que compoñamos o grupo municipal e a candidatura. Como decía, pois o interés xeral lévanos a dar este paso, pois a ano e medio de presentarnos ou de preparar unhas eleccións para precisamente preparar ou colaborar a preparar un programa político e un proxecto político que sea creíble, que sea real, que non falte a verdade nin que trate de engañar os veciños, e para iso non se pode facer como fixeron outros en 2 ou 3 meses e basándose en mentiras e basándose en cousas que non son realizables. En definitiva, enganando os veciños. Nós queremos facer unha cousa ou colaborar a facer unha cousa ben feita e para iso demos este paso. Ata agora, a Estrada, nos últimos 4 anos do goberno bipartito, estivo totalmente abandonada, aislada, é dicir, non recordamos, ou por lo menos en Cidega, que estamos na primeira esfera da Liga Política Municipal, non recordamos nestos 4 anos ninguna actuación do goberno autonómico que poida ser significativa para a Estrada, salvo as actuacións de plan, subvencións e todo eso, ¿no? Entonces, os grandes temas que estaban hai 4 anos sobre a mesa volvían a estar hai 2 anos sobre a mesa e volven a estar hoxe. Creemos, e esa tamén é unha parte importante da nosa decisión, creemos que, como dicía Juan, hai unha nova figura na esfera política local, un novo diputado autonómico que ten a valía necesaria ou as condicións necesarias para facer o seu traballo, e queremos que vai a dinamizar a súa presencia no Parlamento, vai a dinamizar toda a actividade política municipal conseguindo moitas das grandes infraestructuras. Evidentemente, estamos falando de autovía, estamos falando do polígono de Lagartóns, que vamos, que se va a llevar bonito, es decir, 4 anos e seguimos igual, pois agora parece que se vai dar un novo impulso. O tema do plan xeral, bueno, ainda que é un tema máis propio municipal, esperemos tamén que se dé solución, e a creación de solo industrial, esos son os 4 pilares fundamentales no que ten que asentarse a política máis inmediata, non? Agua do Umia, que a agua do Umia é que estamos todo sempre, é dicir, sí, está resolta, pero é que tardamos 4 anos en resolver ese tema, e ainda hoxe, 4 anos despois, ainda non vemos as máquinas traballar, non? É dicir que, e todo iso, en política, 4 anos é moito tempo, porque en 4 anos perdese o tren do futuro, non? E evidentemente nós, na nosa medida, pois queremos sumar, queremos contribuir, queremos apoiar a aquelas persoas que teñen a capacidade de loitar directamente por esos proxectos. Nós vamos a
a exercer e a respetar a legislación vigente, por tanto, e vamos a defender os dereitos que nos correspondan como grupo non adscrito da legislación, no grupo como grupo municipal. Outra cosa é que se produce a integración haxe un traballo xa con outro grupo, pero a nivel municipal seguirá mantendo esa autonomía a toda a legislatura.